Nesto Rego visitou Ribeira onde sinalou que o BNG é garantía para que ningún goberno se esqueza de Galicia. A pobrense Rosana Pérez será a número 2 da candidatura ao Congreso pola Coruña. O Porto de Ribeira foi o lugar escollido polo BNG para defender o traballo desenvolvido nos últimos 4 anos dende o goberno central. O portavoz e candidato dos nacionalistas galegos ao Congreso este vindeiro 23 de xullo, Néstor Rego, destacou os logros obtidos nesta legislatura e pediu apoio para seguir defendendo a Galicia dende Madrid. Creo que é evidente que se houve unha voz de Galiza no Congreso foi a do bloque nacionalista galego. Conseguimos sacar adiante acordos importantes para o noso país, conseguimos con un diputado que houvese avances, E, en todo caso, non houbo cuestión que afectase a Galiza que o BNG non levase a debate no Congreso. Frente a unha dereita e unha ultradereita que supoñen só retroceso e que, evidentemente, se o BNG depende, non van gobernar, ese é o noso compromiso e xa o temos demostrado, esa certeza teñen a hoxe todos os galegos e galegas, mas tamén frente a unha dita esquerda española que promete moito en campaña, pero que despois non ten ningún reparo en cumprir, en cumprir os seus compromisos. Quen apuntou que o BNG ten que estar presente para que un goberno español non se esqueza de Galicia. Tamén se buscará seguir defendendo os intereses dos profesionais do mar, polo que Rosana Pérez será a número dúas da candidatura nacionalista pola provincia da Coruña. A persoa que eh, nos próximos anos vai ser a voz directa de Barbanza, e do sector pesqueiro no Congreso dos Diputados. Unha persoa que xa, para além de ser diputada no Parlamento Galiza, foi, de Galiza, foi diputada no Congreso, foi unha magnífica diputada eh, no Congreso, e que eh, con toda esa bagaxe, con toda esa experiencia, pero sobre todo con todo o compromiso que leva demostrado, será de novo, como digo, esa voz dos intereses da Galiza e particularmente eh, da barbanza e dun sector fundamental como é o sector pesqueiro. Pérez destacou o traballo realizado nestes catro anos polo deputado nacionalista no Congreso, onde afirmou que se defenderon os intereses da cadea mar industria e non precisamente foron os 22 diputados eh, de outras forzas, de forzas estatais os que o levaron. Foi o Bloque Nacionalista Galego que, por exemplo, estivo ao lado de toda a frota da de Ribeira e da, da comarca da Barbanza, de toda a flota, cando se quiso impoñer precisamente un regulamento de control totalmente injusto que agora finalmente vai ter que ser de cara ao 2030. Estivo o Bloque Nacionalista Galego presente e ao lado tamén desta frota en todo este tempo desde a proibición da frota da Rastri das 87 Vedas donde apoiamos todas as súas movilizacións. O Benega buscará a confianza dos galegos e dos barbanzás nestas vindeiras eleccións xerais. Que queremos construir un futuro mellor para Galiza, tamén tendo unha voz propia no Congreso dos Deputados. Ao longo destes últimos 4 anos desta legislatura, Néstor Rego, un único deputado do Bloque Nacionalista Galego, foi a voz de todos os galegos e galegas nesa institución. Un só deputado no Congreso dos Deputados fixo moitísimo máis traballo que o resto das forzas políticas xuntas conseguiu eh, cuestións tan históricas como a baixada de prezos da AP9, cuestións tamén que tamén traballou para Ribeira, como por exemplo a ampliación desa oficina de, de correos. Que conta agora cun horario ampliado.